Bos días. Hoxe traio-vos un conto que espero que vos guste moito. O conto de hoxe titúlase A mellor sopa do mundo. Comezamos. Nun lugar escondido do bosque, unha pequena cabaña tiña a luz acendida. Pola chimenea saía fume. Tartaruga estaba preparando a comida. De súpeto, unha gran nevarada sorprendeu a Coello, que correu a refuxiarse na cabana. Toc, toc, toc. Ola, Tartaruga, podo quedar aquí ata que pase o temporal? Claro, Coello, estou preparando unha sopa. Adoro a sopa. Toma, bótalle cenouras. Tartaruga e Coello picaron as cenouras e botáronas na ola que xa fumeaba. Preto da cabana andaba Cervo, que tamén foi petar na porta. Toc, toc, toc. Ola, Tartaruga, fai un frío terrible. Podo pasar? Claro, Cervo, estou preparando unha sopa. Encántame a sopa. Toma, bótalle froitos vermellos. Tartaruga, Coello e Cervo esfarelaron os froitos vermellos e botáronos na ola. Desde lonxe, Raposo divisou o fume da chimenea e achegouse á cabana. Toc, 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 toc. Ola, Tartaruga, que caloriño vai na túa casa? Entra, Raposo, estou preparando unha sopa. O meu prato favorito. Toma, bótalle unhas cebolas. Tartaruga, Coello, Cervo e Raposo cortaron as cebolas e botáronas na ola. Un aroma delicioso espallouse polo bosque e, pouco a pouco, outros animais foron achegándose á cabana. Oso con mel, lobo con pementos, ourizo con allos porros, rato con cogomelos. Xuntos cortaron, tallaron e botaron todo na ola, ben picadiño. Agora ten que facer chup, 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 un anaco, dixo Tartaruga, remexendo cun culleirón de pau. Mentres a sopa seguía facendo, os animais puxeron a mesa. Fora seguía a nevarada, pero na cabana estaban todos animados. Contaron historias, cantaron cancións, bailaron. Xa de noite, Esclío exclamou: Facía ben tempo que non me divertía tanto. Pois haberá que repetir, propuxo o oso entusiasmado. Desde logo, afirmou Ourizo. Nese momento, Tartaruga chegou coa ola fumeante e dixo: A sopa está lista. Sentaron todos á mesa mentres no bosque non paraba de nevar. O cheiriño da sopa era fantástico. Tartaruga serviu aos invitados. Os animais colleron a culler, metérona no prato, enchérona de sopa e... ¡Ñam! Levaron a boca. Durante uns segundos quedaron todos en silencio. Deliciosa! Exclamou Cervo. Nunca probara unha cousa igual, asegurou Teixo. Esta é, relameouse Xabarín, a mellor sopa do mundo, exclamaron todos. Tartaruga, cal é o segredo? Preguntaron intrigados. Tartaruga, encantada, respondeu: Amigos,
Eu non puxen máis que auga a ferver. Os animais miraron asombrados. O ingrediente secreto sodes vós, concluíu Tartaruga. E, colorín colorado, nun lugar escondido do bosque, unha pequena cabaña tiña luz acendida. Pola chimenea saía fume. Fora estaba oscuro e seguía nevando. Dentro os animais gozaron dunha estupenda velada con a mellor sopa do mundo. Ingredientes: unha presada de amigos, unha cesta de historias, un feixiño de risas, un airiño de música, unha chispa de luz, un chisco de calor, auga e vexetais. Preparación: poñer a auga a ferver, picar os ingredientes e botalos na ola. Cocer a modiño e remexer de cando en vez con moito agarimo. Este conto está rematado. Espero que vos gustase. Vémonos no próximo conto. Biquiños!